Aquí seguimos en directo Novos Días, agora para ocuparnos da actualidade tecnolóxica. Marcos Fernández, moi bons días. Bos días. Marcos Fernández, webmaster de código0.com. Hoxe imos falar dunha iniciativa de Google que xunta internet, televisión... Era o que lle faltaba a Google. Meterse xa está na telefonía móvil, está en todo, faltaba a tele. Ai, mi madriña, temos que empezar a preocuparnos, Marcos. Eu creo que non. Non. Primeiro, haberá que ver se esta tecnoloxía se chega a impor, porque non todo que lanza Google é un éxito. Pero nun principio, o único que buscan é xuntar un pouquiño máis a televisión coa web, porque xa hoxe en día hai moita relación hai entre as televisores dúas. que teñen acceso a vídeos de YouTube, etc. Isto é que diferenza hai? No principio, Google TV, que é unha tecnoloxía que se vai a incorporar nos televisores, primeiramente nos de Sony, porque a compañía coa que chegaron a acordos de Google, pero que os televisores que non estean adaptados, pois van a poder mercar como se fora un receptor de TDT, que será o fabrica Logitech, e que ten o seu wifi e outras cousas para permitir levar os contidos da internet a un televisor calquera sin que señan os específicos. O detalle é que nun principio os contidos que vai haber pois serían, por exemplo, cousas tipo YouTube, o sea, cousas que hoxe vemos no ordenador, pero poder velos directamente no televisor, pero despois as propias páxinas web das cadenas de televisión son as que teñen que adaptar os seus contidos para que señan compatibles con Google TV. Google TV non vai ser só ver cousas, senón que vai deixar interactuar de alguna maneira. Por exemplo, se vou á páxina web da NBA e vexo o calendario de partidos, de repente hai un partido que me interesa, sei que non vou estar na casa, dentro do propio Google TV pode dicir, quero gravalo. E dou o botonciño e programa a grabación do encontro. O sea que así estamos mesturando o que gravaría no caso de que o televisor tivera un disco duro. Ou que teñamos un disco duro que está conectado por internet a ese trebello. Porque agora vai haber moitos cacharros que señan compatibles con Google TV, como por exemplo aplicacións para o teléfono móvil, para que podamos programar unha grabación, inda que non esteamos na casa, por exemplo. Vamos a ver. É todo un universo de... Vou sacar o escéptico que lo vai. Veña, sácao. Como lle explico eu a miña nai como se conecta o trebello? Como conectas un disco duro en rede ao trebello para que te poda gravar? Como programar unha grabación se nin siquera eu son capaz de programar o vídeo? Como lle explico todo iso? O lógico é que... Como pode triunfar iso se os clientes non o saben manexar? Eso dicíamos no principio coa TDT. O detalle é que unha vez que veña de serie nos televisores, é cando a xente lle vai perder o medo, e se manexa con mando a distancia da tele, ou vais a poder manexar tamén probablemente con móviles, con dispositivos como o iPad, con algún teclado sen fíos, o sea, todo depende do que vaya saindo para manexar isto que o fagan doado de controlar, porque neste momento un mando de distancia moi limitado, o sea, escribir un enderezo dunha páxina web no mando de distancia dunha tele sería casi imposible, sería como mandar un SMS, o sea, moi complicado para un usuario medio. Pero segundo vayan sacando interfaces que o fagan máis doado, pois irase potenciando todo isto. A cuestión para que triunfe que é a usabilidade logo. A usabilidade é que os distintos creadores de contidos os adapten para Google TV. Por exemplo, no caso da Televisión de Galicia. Agora, a Televisión de Galicia ten unha páxina web en internet e ten unha canal de televisión. Pero todos eses contidos que hai agora na web, como a televisión á carta, pois poderíase adaptar a Google TV, de maneira que quen teña un televisor deste tipo, pois nun momento dado podería ver o informativo de onte, e para os produtores de contidos, sería doado adaptalo? Si, no principio non ten unha maior complicación, o sea, é como poñer os contidos na internet. O que pasa que é crear unha capa máis de aplicación, o sea, simplemente programar un pouquiño para que estea disponible para un dispositivo máis. É como cando se fai unha versión dunha web para que se vexa ben nun iPhone ou para que se vexa ben noutro móvil. O sea, simplemente adaptar un pouco o trebello para que funcione en máis soportes posibles. Pero aquí entra outra variable do xogo. E como se mide a audiencia? Neste caso, a audiencia mídese un a un, o sea, é moito máis fiable, máis fácil, moito máis exacto que o sistema actual, que o sistema actual é collendo un grupo de mostra e despois extrapolando o resto da poboación. Neste caso, a IP de cada un dos que entran no teu vídeo. Cada reproducción que hai de cada contido, sábese que programa se ve máis, que vídeo en concreto se ve máis, porque agora, con esta tecnoloxía, ti non tes por que ver un programa inteiro ou un informativo inteiro, poderías ver unha nova inteira, como pasa agora mesmo na web, vaya a galega.info e pode ver unha nova en concreto. Pois eso o achegas ao televisor e ademais o potencias como fan eles cun buscador, de xeito que é doado atopar tanto un programa como un contido en concreto, pois das máis posibilidades. Claro, pero que se abre a competencia tanto... Os anunciantes, como fan para colgar aí os anuncios? Pois hai varias maneiras. Como se está facendo en YouTube, Por unha banda, poden meter tamén dentro dos propios clips de vídeo, pero incluso os poden meter na propia interface do usuario. Entón, aí abres posibilidades. Podes facer que cando un este accedendo
aos vídeos da televisión de Galicia a través da internet, pois que teñas abaixo un faldón cun anuncio. O sea, que ese tipo de cosas podría Ou con unha cousa como Spotify, por exemplo, cada 4 ou 5 cancións meter un e incluso hai corte de detalles que, ao ser interactivo, estar conectado a internet, pois, por exemplo, se ti pos un anuncio dunha película, podes facer que alguén poda mercar directamente a entrada para ver o filme. O sea, que sí. se abren posibilidades. O que pasa é que xa din os de Google, eles só presentaron unha tecnoloxía. Para que esta tecnoloxía avance, teñen que ser os propios desenvolvedores das distintas canles e dos distintos creadores de contidos os que inventen como leválo un pouquiño máis aló. Non son os de Google os que van a inventar a sobre todo pólvora. a xente que entre aí. Claro, aí todo O vai cliente, depender de tanto de que lle guste aos usuarios como de que creen algo original que realmente enganche a A xente. ver, entón ti estás me comentando aquí que isto pode ser ou un grande acerto Sí. ou un gran Un fiasco. E que a probabilidade que ten de ser un fracaso principalmente é que actualmente só apoyan Sony, Intel e Logitech, só 3 fabricantes. Sabemos que Sony normalmente o que apoia en cuestións audiovisuais Moitas veces é pode ser complicado. como Betamax, o sea, pode quedar en nada. Con Blu-ray Que ten que máis ou se empeza a popularizarse, pois podería aparecer incluso unha actualización para que a propia PlayStation 3 pudera levar a tecnoloxía aos televisores, Está ben. ou incluso podría haber outros fabricantes como LG ou Samsung, que son agora mesmo líderes en vendas, que tamén apoyasen esta tecnoloxía. Se apoyase algún destes fabricantes grandes, tería moitas máis probabilidades de ser un éxito. E cabe a posibilidade de que haxa algunha plataforma rival pois que saque algo semellante? Xa sai, de feito. Xa sai, non? Neste momento, se imos comprar un televisor de alta gama, casi todos teñen algún tipo de mini aplicación baseada en web que permite ver YouTube e cousas polo estilo. O que pasa é que polo momento Non son a este cousas nivel, independentes, cando esta plataforma de Google pretende ser un ecosistema. Pretenden crear toda unha serie de aplicacións distintas, de maneira que Google TV este no televisor, pero tamén poda estar no ordenador, no móvil e outros dispositivos, e que se comuniquen entre eles. Para cousas como de programar grabacións, ou incluso poder estar chateando durante os programas. Un podría estar chateando cun compañeiro, pois comentando o episodio dunha serie de televisión. Ou o último vos días. Exactamente. Ou a sección de Marcos, por Ademais, exemplo. ten un detalle que a xente que está feita a andar accedendo a Facebook ou a Twitter podería ver estes contidos como se foran subtítulos sería xa un por debaixo estrés do televisor, absoluto, quero dicir. pero é unha maneira de non ter que marchar ao ordenador a ver as cousas, senón facelo directamente na tele, e así a xente non se ten que andar desconectando tanto, e pode combinar un pouco as distintas actividades. Pero hai xente que ten serios problemas de adicción a Facebook e demais, iso sería moi malo para eles. Pero a ver, mellor moitas veces estar lendo o que comentan os teus amigos en Twitter que non estar lendo os SMS dos programas de cotilleo da tele. Hombre, É verdade, sí, porque claro, esos anuncios que poñen aí abaixo non lle interesan a ninguén máis que non pon. E desa maneira, pois, lees os dos teus amigos. O sea, Claro, que en parte sí. tamén, a parte, os televisores agora que son tan grandes, teñen espacio para meter moita información. Pódense facer isto do picture in picture, que chamaban antes de poñer unha ventaniña cuns contidos, de maneira que ti podes estar vendo un vídeo e a vez ver o que están botando na tele, por se de repente te interesa, faz o zapping. Pero sabes que pasa?